E as festas máis ou menos serían igual, pero nosotros íbamos en zocas hasta a festa e agardábamoslas nun silveiro e poñamos uns zapatiños. Non sabes, deixábamos a blusa escondida. Se eran fora do pueblo. Era o mesmo intamento, pero andando é para máis dunha hora. Non se chega, da Villa Pena Travada, dunha hora. Os bailes, tocábamos a pandereta ali diante da escuela, eu era unha das que tocaba, e bailaban os outros, que eran os instrumentos que había. Tocábamos dos outros do pueblo e relevábamos. E cantaban tamén. E cantábamos. Xa todo xunto era unha orquesta inteira. Canta tú, cantaré eu, iremos os dous cantando. Canta quen tuveramos, que nos vamos xa acabando.